As festas do Carme da Illa de Arousa deste ano poderían ser moi diferentes ao que estamos afeitos. Concello, Confraría e Comisión de Festas alertan, non hai cartos suficientes para manter as 3 xornadas de celebración. Este ano vai ser difícil facer os 4 días de festa, que sería o día dos quintos e os 3 a maiores que organiza a Comisión de Festas. Ahora mesmo co diñeiro que se dispón para facer as festas é como moito para 2 días. O ano pasado detectamos unha baixa de ingresos por parte da xente do pueblo que faise imposible facer os 3 días de festa. O Concello xa incrementou a súa achega dos 18.000 euros do ano pasado, este ano subirá dos 21.000. Xunto coa Confraría e as agrupacións de bateiros sufragan máis do 50% do orzamento das festas, que o ano pasado ascendeu ata os 93.000 euros. Vemos que o incremento dos precios que levamos sufrido en todos os ámbitos durante estes últimos 2, 3, 4 anos, pois tamén afecta a propia celebración das festas. Non, os suministros son moito máis caros e os ingresos iban sendo os mesmos. Xa co tempo encima e despois de comprobar que as contas non dan, hoxe o Concello e a Confraría deron un paso adiante para arroupar a Comisión de Festas. Piden á veciñanza que faga as súas achegas e recordan, toda contía e ben recibida. A tradición é esa, recelebrar 4 días de festas, e por un tema económico que perder pois a nós non nos gustaría, non, nin a nós nin a nadie. Por iso pedimos un esforzo adicional ás familias e aos veciños e ás veciñas, por moi pequena que sea a aportación e boa, sempre nos axudará a propia Comisión a poder darlle ao pobo as festas que necesita e que se merece.